Ben, pois entón, o tema 6, que é o tema relativo ao imposto sobre beneficios, imposto a sociedades, vale? Podemos facer un pequeno recordatorio, pois, como acabamos a avaliación anterior, que fixemos exercicios de ciclo contable completo, unha das cousas que había que facer, que fixemos tamén en Contasol, é a regularización de gastos e ingresos. É dicir, levar todas as contas de gastos e ingresos a 129. Sabemos que son todas as contas do 7 que as pechamos por aquí a 129, isto sería a 6, de acordo? Efectivamente serían as contas do grupo 6, é dicir, todas as contas, pechamos todas as contas do grupo 7, bueno, e as do 6 que funcionan ao revés a 129, e 129A todas as do grupo 6 ou as do 7 que funcionan ao revés. De tal xeito que na de 129 imos ter, se temos saldo devedor, perdas, se temos saldo acreedor, ganancias. E no caso de que teñamos ganancias, tiñamos que calcular o imposto de sociedades. Vale. Nós como fixemos no tema ese dos exercicios de ciclo contable completo, a verdade que facíamos unha simplificación realmente de como se calcula o imposto corrente, no imposto sobre sociedades, de acordo? Entón, xusto neste tema que vamos ver agora, imos aprender bastante ben, como se calcula o imposto que ten que pagar a empresa, de acordo? E imos facer o cálculo de imposto, a liquidación, por así dicilo, e despois imos ver os asentos contables que están relacionados a ese cálculo do imposto de sociedades. Entón, o tema 6, vemos aí que ten 4 puntos, que, bueno, que é un pouco que estaba comentando antes. É dicir, en primeiro lugar, temos unha pequena introducción, vamos a ver estes conceptos básicos, despois o que é a liquidación do imposto, e despois o registro contable, é dicir, que asentos contables hai que facer con respecto ao imposto de sociedades, que son un pouquiño diferentes, o que dicía antes, o que vimos no tema, nos exercicios de ciclo contable completo. Vale, entón, o imposto de sociedades é un tributo de carácter persoal e directo. Isto é precisamente o que se explica nese podcast do tema anterior, do tema 5, de acordo? Que son os impostos directos, persoais, todo este tipo de características. Vale, que se estende a todo o territorio nacional, o que pasa que hai unha serie de régimes tributarios por aí específicos, especiais, en Euskadi e en Navarra, de acordo? Pero, bueno, evidentemente nós vamos estudar o que nos afecta aquí, que é en Galicia. E cal é o feito impoñible? Pois obter renda, nunha palabra, obter beneficios, vale? O contribuinte, quen é? Vale, toda persoa xurídica, e isto é fundamental, o imposto de sociedades é o que recae sobre as persoas xurídicas, porque o que recae sobre as persoas físicas, que é o que imos ver no último tema do curso, é o IRPF, efectivamente, imposto sobre a renda das persoas físicas. Este é sobre as persoas xurídicas, de acordo? Que teñan residencia en territorio español. Entón, persoa xurídica, bueno, sociedades mercantís, sociedades anónimas, sociedades de responsabilidade limitada, etcétera, etcétera, sociedades estatais, cooperativas, fundacións, de acordo? Vale, tamén hai aquí outros suxeitos pasivos, evidentemente a nós os que nos importan son as sociedades mercantís, sociedades anónimas e sociedades de responsabilidade limitada. Independentemente de que o día de mañá, se algún de vos está traballando en unha asesoría, por exemplo, pois é posible que lle chegue unha cooperativa ou unha fundación para que lle pagades o imposto de sociedades. Pero vamos, que nós ímonos centrar nas sociedades mercantís. E despois, persoa xurídica con residencia en territorio español. Vale, cando se considera que unha persoa xurídica ten residencia no territorio español? Vale, cando se dá alguna, con que se dé a unha xa é suficiente. Destas circunstancias, que estea constituída de acordo ás leis españolas, que teña o seu domicilio social en territorio español e que a súa sede de dirección efectiva estea en territorio español. Vale, esta de aquí é evidente, domicilio social en territorio español. Vale, as outras dúas é para evitar a evasión fiscal, para evitar que unha empresa realmente sexa unha empresa española porque a súa sede de dirección efectiva estea en territorio español, inda que teña declarado o seu domicilio social, pois en Irlanda, por exemplo, de acordo?
que é non un paraíso fiscal, pero é un país que ten unha tributación moitísimo máis laxa que a nosa, e que moitas empresas din, vale, pois vamos facer o noso domicilio social neste país para pagar menos impostos. De acordo? Vale? Ben, estes contribuintes tributan pola súa renda mundial. Isto tamén é interesante. É dicir, todas as rendas obtidas independentemente do lugar do que procedan e da nacionalidade do pagador. É dicir, que unha empresa española que teña sede en Francia tamén vai tributar polas rentas obtidas en Francia. De acordo? Que no IRPF é distinto. É unha empresa que teña a sede aquí en España, pero que venda a outra empresa de Francia, pois, independentemente da nacionalidade do pagador, iso é renda mundial. É dicir, que se paga pola totalidade da renda. Hai unha serie de exencións, pois quizáis a máis significativa é a administración pública, o Estado, as comunidades autónomas, os concellos. Por exemplo, a nós no instituto, cando nos chega unha factura, vale? De igual maneira que non podemos descontar o IBE porque non temos esa posibilidade, tampouco temos que facer, inda que temos ingresos e temos gastos, non temos que facer o imposto de sociedades. De acordo? Ben, bueno, a base imponible é precisamente o que imos ver durante todo o tema, entón non me vou parar aquí, de acordo? E o período impositivo é o exercicio económico da entidade. Recordemos que o exercicio económico dunha sociedade mercantil xeralmente coincide co ano natural, pero non necesariamente. Xeralmente vai de 1 de xaneiro a 31 de decembro. Pero hai empresas, hai sociedades mercantís, por exemplo, as empresas de auditoría, por exemplo, as empresas do sector textil, que non coinciden co ano natural. Nos os exemplos que vamos facer van coincidir co ano natural, de acordo? Que excepcións temos? Bueno, pues, o ano que se crea a empresa, lógicamente irá desde o día da creación ata o 31 de decembro. O ano que se extingue a sociedade, que non sexa o 31 de decembro, que irá desde 1 de xaneiro ata ese día no que se extingue. Se unha empresa ten residencia en España, pero se cambia ao estranxeiro, pois a data final do período impositivo será nese cambio de residencia, ou se cambia de forma xurídica. Pensemos unha sociedade de responsabilidade limitada que, pola razón que sexa, deixa de serlo para ser unha comunidade de bens. Vale, pois entón xa non teria que tributar polo imposto de sociedades. De acordo? E cando é a de vindicación? O último día do exercicio económico de entidade. Xeralmente, para nos vai ser así, o 31 de decembro de cada ano. De acordo? Outra cousa é que se pague máis adiante, que se liquide máis adiante. Iso xa veremos cando vexamos o punto relativo á xestión do imposto. De acordo? Vale. Ben, entón, nos dixemos, ao empezar este tema, que o que facíamos antes nos era calcular o saldo da 129 e a partir de aí aplicarle o 25%. Iso é unha simplificación. O imposto de sociedade realmente non se calcula así. É un proceso un poquinho bastante máis complexo. De acordo? Entón, como é a liquidación do imposto de sociedades? Como é? De acordo? Vamos ver a través deste esquema. Vale. Nós temos que partir, efectivamente, do saldo da conta 129, que é o resultado contable, antes de aplicarse o imposto, É dicir, vamos a olvidarnos dese asento que poñíamos da 6300, imposto corrente, pois se tiña que pagar ou non tiña que pagar o que fora. Vamos a olvidarnos dese asento. O último asento que temos é contas do grupo 7 a 129, 129 a contas do grupo 6. E aí a 129 ten un saldo. Se é ganancias, claro, se é perdas non hai que calcular o imposto de sociedades, porque o imposto de sociedades é imposto sobre beneficios. Pero se ten beneficios, nós o que facíamos era multiplicar por 0,25 e xa está. Non, é un poquinho máis complexo. En primeiro lugar, nós temos que axustar o resultado contable para chegar ao resultado fiscal. Por que temos que facer este axuste? Vale, normalmente ponse este exemplo porque é o máis significativo. Imaginemos que entre os gastos que se puxeron para calcular o saldo da 129 hai unha multa de tráfico que lle puxeron ao comercial un día que iba a Coruña a visitar un cliente, cachou un radar e puxelle unha multa, vale?
Eso se pode contabilizar como gasto contable? Sí, sin ningún tipo de problema. O plan xeral contable deixanos meter ese gasto como gasto contable. Deixanos a Facenda Pública meterlo como gasto fiscal? Nin de cachondeo. Nin de broma vai deixar a licencia tributaria disminuir en 600 euros os teus beneficios para pagar menos impostos e ainda por riba que foi por unha multa. De acordo? Aí temos unha diferencia entre o resultado contable e o resultado fiscal. Entón, o que tenemos que facer é quitar o efecto de cada un deses gastos ou ingresos que son contables pero non son fiscais, ou ao revés, que son fiscais pero non son contables. Isto ao principio soa así un poquinho lioso, pero vendo exemplos vais a ver facilmente. Vale, ese exemplo que acabo de poñer é unha diferencia permanente. Por que é unha diferencia permanente? Porque nunca a agencia tributaria vai deixar de deducir ese gasto pola multa. Entón, directamente hai que anulalo e punto pelota. Pero hai outras diferencias entre o resultado contable e o resultado fiscal que realmente son diferencias que se dan no tempo. Poño un exemplo. Imaginamos que compramos unha máquina e que nós decidimos que a súa amortización vai ser en 10 anos. Entón, a amortización desa máquina será o 10% cada ano. Será un tempo residual, todo o rollo, non? Vale, pero supoñamos que a agencia tributaria deixanos amortizar esa máquina en 3 anos, que pode pasar. Unha cousa é a amortización contable, outra cousa é a amortización fiscal. Que pasa? Que ao final, o gasto por amortización vai ser o mesmo, pero un vou aplicar durante 10 anos e outro só durante 3 anos. Por tanto, aí vai haber diferenzas, pero van ser diferencias temporarias ou temporais. Temporaria en galego non existe, entón utilizamos temporal, de acordo? Por eso está en cursiva. Van ser diferencias temporais, diferencias que se dan no ano 1, 2, 3 ata o 10º, pero ao final o gasto vai ser exactamente igual. Xa o veremos con exercicios, de acordo? Agora é interesante simplemente coller tres conceptos. Primeiro, tres ideas. Que o resultado contable non ten por que ser igual ao resultado fiscal e que as diferenzas que se dan entre un e outro poden ser permanentes ou temporais. De acordo? E son precisamente os exercicios que vamos a ir facendo neste tema. De acordo? Vale, entón, unha vez que asusto o resultado contable, asusto para ter o resultado fiscal, tería o que se chama a base imponible previa, que xa é o resultado fiscal. Vale. Aí podolle aplicar, xa o veremos máis adiante, non vamos meter todos os conceptos agora no inicio, podolle aplicar unha reserva de capitalización e unha reserva de nivelación, xa o veremos. O caso que iso vai me dar a base imponible, que vou multiplicar polo tipo impositivo, en xeral o 0,25, pero non sempre, iso vai me dar a cuota íntegra, que voulle quitar as deduccións e as bonificacións, darame a cota íntegra asustada, de acordo? Outro tipo de deduccións, cota líquida, quítolle as retencións, a 473 famosa, que caeu no examen, por certo, vale? Os ingresos a conta e os pagos fraccionados, e dame a cota diferencial, que sería, en principio, que teño que pagar, a non ser que teña xuros de demora ou que perdín beneficios fiscais que tiven en anos anteriores. Xa explicaremos isto nun exercicio que significa. E por último, dame o líquido a ingresar ou a devolver. Por lo tanto, vemos que nós anteriormente o que facíamos era coller o vai, multiplicarlo polo tipo impositivo e xa estaba, pero vemos que isto é un pouquinho máis complexo, de acordo? O vai hai que aplicarlle os axustes permanentes e temporarios, de acordo? Que me daría a base imponible previa, isto, tipo impositivo, todo isto, e ao final sí que me dá o líquido a ingresar ou a devolver, vale? Vamos ver un pouquinho que tipos de axustes podemos ter, sobre todo os permanentes, as diferencias permanentes, é o que me interesa agora. Vale. Que cousas, que gastos
poñer na contabilidade, pero non podo poñer na liquidación do imposto, porque a Agencia Tributaria non me deixa descontalo como gasto. Bueno, o que diximos antes, multas, perdas no xogo, donativos e liberalidades. É dicir, se unha empresa decide donar 10.000 euros a unha sociedade, a unha asociación, vale? Ti como contablemente podes poñelo como gasto, pero non podes poñelo como gasto fiscal. Gastos derivados de operacións con entidades residentes en paraísos fiscais. Ti podes facer operacións con empresas que estean en paraísos fiscais, non é ilegal. Ahora, todos os gastos derivados desas operacións non vas poder poñelos como gastos fiscais. Por qué? Pois porque a Agencia Tributaria que non quere que se traballe con empresas que estean, con institucións que estean en paraísos fiscais. Vale, unha cosa interesante, vemos aquí que temos más, non? Vale, por qué? Vamos a ver, como quito eu o efecto dun gasto? Sumando, quero dicir, se eu teño un beneficio contable de 10.000 euros, pero nese beneficio contable de 10.000 euros hai incluída unha multa de 1.000 euros, o meu beneficio realmente canto sería? 9, non? Vale, entón, perdón, non, sería 11. Sería 11.000. Eu quitei un gasto de 1.000 que non debería ter quitado. Non sei se me explico. Entón, precisamente, para quitar o efecto, isto que estaba dicindo xusto o contrario, para quitar o efecto, o que haberá que facer será sumar. De acordo? É dicir, todos aqueles gastos que son gastos contables pero non fiscais, o que hai que facer é sumalos para obter o resultado fiscal. Vale. Ingresos. Dividendos obtidos de empresas do grupo. Claro, que pasa? Que se eu teño dividendos, recordemos que dividendos son beneficios distribuídos, é dicir, eu teño accións dunha empresa do meu propio grupo e recibo dividendos, vale? Se tributo por eses ingresos, eses ingresos van tributar dúas veces polo imposto de sociedades. Tributan no grupo, o sea, na empresa dos que veñen, e tributan agora se eu considero como un ingreso. Entón, o que tería sería que quitaros, de acordo? O exemplo de antes, imaginemos que unha empresa ten de beneficio 9.500, pero que 500 son duns ingresos derivados de dividendos obtidos de empresas do grupo. Para quitar o efecto, que teño que facer? Restalo. Por eso temos aquí menos e menos. De acordo? Vale, das diferenzas temporais vémolas máis adiante, para non meter todos os conceptos. De acordo? Vamos ver entón un exemplo, ou vemos primeiro. Vamos a ver. Non, vamos ver primeiro, sí, os tipos impositivos, é certo. Que temos un poquinho. Vale. Os tipos impositivos. Nos collíamos o 25%, e que é o tipo xeral que hai, de acordo? Nos collíamos o 25%. Vale, por certo, estes tipos impositivos xusto agora acaban de isto, como se chama, de modificarse, de acordo? Dende 1 de xaneiro do 2025. Entón, bueno, tedes aquí as diferenzas que irá progresivamente, de acordo? Escalonadamente, é dicir, o que se queren é reducir, o que pasa que vais a facer escalonadamente, pois no 2025, por exemplo, as RD, as empresas de reducida dimensión, que son, pasan a tributar o 20%, pero pasan a tributar o 20% non de golpe, sino que vai ir escalonado. No 2025, o 24%, no 2026, o 23%, no 2027, o 22%, no 28, o 21, no 29, o 20%. De acordo? Vale? Ben, por que está aquí o 25%? Porque isto é no 2025 24% para as rendas do 2025, que se fará o 2026 esa liquidación, de acordo? Vale, isto é como a renda, o sea, como o IRPF. Agora, por exemplo, acaba de empezar a campaña do IRPF, pero para as rendas obtidas no 2024, ainda que estamos no 2025, pois isto é o mesmo, vale? Entón, en xeral, temos o 25%, que é o que imos utilizar case sempre, pero temos aquí varias excepcións, algúns para máis, algúns para menos. Por exemplo, para máis as entidades de crédito, bueno, pues pagan un tipo impositivo máis alto, o 30%, de acordo? Aquelas empresas que teñan
un importe neto da cifra de negocios, as vendas, vaya, nunha palabra, menor a 1 millón de euros, que a verdad que son moitas empresas de Dios, moitas sociedades mercantiles de Dios, as que teñen cifra de negocios menor a 1 millón de euros, vale, pois paga o 23%, de acordo? Vale? As entidades de nova creación, para o primeiro ano de base impoñible positiva seguinte, o 15%. Entón, bueno, temos que ter en conta isto, para saber que tipo impositivo temos que aplicar, de acordo? Da que o normal será o 25%. Vale, e por último, antes de facer o primeiro exercicio, temos que ter en conta o concepto de microempresa. Isto xa saiu neste módulo. Cando vimos el leasing no inmovilizado, de acordo? O leasing que para as empresas que non estean consideradas como microempresa, pero que vayan no plan xeral contable de PEMES, bueno, pois vai ser dunha determinada maneira, e aquelas que están consideradas microempresa, que se cumplen dúas destas tres condicións, pois será moitísimo máis sinxelo, de acordo? Levábase como un alugueiro, simplemente. Bueno, pois co imposto de sociedades pasa o mesmo, é dicir, as empresas que aplican plan xeral contable de PEMES, que recordemos que o plan xeral contable que vemos nós, vale? Teñen estas características, e as microempresas teñen moitísimas simplificacións, de acordo? Iremos vendo ao longo dos exercicios. En varios exercicios que tedes para facer, hai que facer o apartado B ou C, vai este mesmo exercicio pensando que a empresa cumpre o criterio de microempresa, vamos ver que é moito máis sinxelo, de acordo? Vale? Imos facer entón o exercicio 1. O exercicio 1 é o máis sinxelo de todos que podemos ter para facer unha liquidación de imposto de sociedades, de acordo? Non ten prácticamente nada de nada. Dinos, na finalización do presente exercicio económico, unha sociedade mercantil presenta os seguintes datos. Vai, beneficiantes e impostos, vale. Este sería o saldo da conta 129, de acordo? Dinos que ten unhas deduccións e bonificacións de 3.000 euros e que tivo retencións e pagos a conta por valor de 2.000 euros. Vale. Sabendo que o exercicio económico desta sociedade coincide co ano natural e que foi creado durante o pasado exercicio económico, isto de aquí vai nos dicir para ver que tipo impositivo temos que aplicar. Que vimos que as empresas de recente creación, que se crearon, o sea, no primeiro ano que teñan beneficios e no segundo, poden aplicar un 15%, de acordo? Vale? Ben, e a parte non nos di absolutamente nada con respecto a diferencias, nin temporais, nin permanentes. É dicir, aquí, o beneficio contable vai coincidir co beneficio fiscal. É dicir, é o máis sinxelo de todos. Entón, vamos facer a liquidación, vamos facer os asentos contables e, por último, vamos facer o mesmo, pero aplicando microempresa. De acordo? Entón, a solución. Vale, primeiro apartado. Sería facer a liquidación do imposto. Sempre imos utilizar este cadriño, de acordo? Vale, este cadriño que saber, hai que saber as filas, de acordo? Entón, beneficio antes de impostos, 50.000 euros, más menos axustes, diferencias permanentes e diferencias temporarias, non hai, é o que vos dicía, é o exemplo máis sinxelo. Por lo tanto, o resultado fiscal é 50.000, é exactamente igual ao resultado fiscal que o resultado contable, vale? Tampouco temos reservas de capitalización ni compensación de bases impoñibles negativos de anos anteriores. Por lo tanto, a base impoñible 50.000. Vale, o único que ten este exercicio é que temos que darnos conta que o tipo impositivo é o 15%. Por qué? Porque se foi creado no exercicio anterior, o actual que se está a liquidar sería como moito o segundo ano con base impoñible positiva, por tanto, ten un tipo impositivo do 15%, de acordo? Vale? Entón xa non é o 25, senón o 15.
É dicir, que a cota íntegra son 7.500, o 15% de 50.000. Deduccións e bonificacións, 3.000. As deduccións e as bonificacións sempre van ser un dato, eu vou dar como un dato, de acordo? Se tivésemos tempo, evidentemente habría que entrar a estudar todas as deduccións e bonificacións que hai no imposto de sociedades, pero en total é absolutamente imposible. Entón eu vou dar como un dato, ou simplemente tedes que poñerlo aí e xa está. É dicir, que se a cota íntegra son 7.500, pero temos unhas deduccións e bonificacións de 3.000, a cota líquida queda en 4.500. Deses 4.500 tiven retencións durante o ano a 473 por 2.000. Polo tanto, a cota diferencial, é dicir, o que teño que pagar agora serían 2.500. Vale? Ben, entón, como serían os asentos contables? Este exercicio, como é tan sinxelo, sí que este exercicio como é tan sinxelo, sí que é moi parecido ao que facíamos nos exercicios de ciclo contable completo. Vamos ver despois que cando se empece a complicar a cousa con diferencias temporarias, diferencias permanentes, etcétera, etcétera, pois xa van ir variando os asentos. Pero aquí simplemente sería, vale, aquí cando se producen as retencións, a 473 a tesorería, vale? Entón, imposto corrente, que xa coñecemos esta conta, 6.300, por canto? Por 4.500, é dicir, pola cota líquida. Isto é moi importante, de acordo? A 6.300 sempre é pola cota líquida, antes de aplicar as retencións, por isto de aquí, ¿sí? 4.500. A que? A 473, que son as retencións, e a diferenza o que teño que pagar. É dicir, este asento si que era igual o que facíamos cando facíamos os exercicios de ciclo contable completo. E este de aquí, 3/4 do mesmo, de acordo? Exactamente igual. É dicir, neste exemplo que dicía antes, é tan sinxelo, que é igual. Saberedes como, bueno, pois se complica un poquinho. E que pasa se aplicamos criterio de microempresa? Vale. Aquí sí que xa hai unha pequena diferenza. Vale. As retencións, de acordo? As retencións, no canto de elevarse a 473, como se eleva sen aplicar a criterio de microempresa, temos aquí 473, elévanse directamente a 6.300. De acordo? Elévanse directamente aí. E que pasa? Que despois aquí abaixo directamente facemos pola cota diferencial, é dicir, polo que teño que pagar, e non aplico nada disto. De acordo? Entón, unha cousa, que eu creo que en este sí que está feito. Non está feito. Vale, o último exento que nos quedaría sería, por suposto, a 129 a 6.300. É interesante neste exercicio, é moi interesante facer o libro maior, aparte porque vai deste que facer un exame, no apartado B e C, para ver que ao final as contas dan exactamente o mesmo saldo. O que pasa que no C é máis fácil, está simplificado, porque non utilizo a 473, sino que directamente utilizo a 6.300, sempre utilizo 6.300. Pero ao final, os saldos son os mesmos. De acordo? Eu recomendo os que pagades, que cando pagades este exercicio, que pagades en realidad todos, que pagades o libro maior para ver esa coincidencia. Vale? Sí?